Bueno, vamos a ver una cosa. Veo que tenéis ahí ya en la mesa el banderín de una de las orquestas más punteras de Galicia. Pero vamos a hacer una cosa. Cuando empiece a tocar, cuando yo empiece a tocar, si levantáis ese banderín y cantáis conmigo, seguramente tendremos una sorpresa más que al doctor Lorenzo le va a hacer ilusión. ¡Ese fuerte aplauso! No puedo meternos. Las dudas. A ver, por la vais, por los rapais. Boas noites. Nós son dos componentes, son dos cantantes da Orquesta Panorama, chamame Jorge, esta minha muller Maite, que traballa tamén na Orquesta Panorama, e dende aquí xa nos pidieron fai tempo de traerlle un agasallo aquí ao Dr. Lorenzo e, por suposto, traerlle desde aquí unha placa, un póster firmado por todos os componentes da orquesta, que xa vistes aí no vídeo, que se debe, por suposto, unha placa conmemorativa na súa memoria por o seu traballo feito. De acordo? Así que, por favor, desde aquí para nós é un gran placer poder estar aquí, o máis grande, hoxe é, por suposto, un aplauso máis grande ten que ser para él por a súa trayectoria. A ver la placa ahora. ¡Ese fuerte aplauso! No puedo meternos. Las dudas. A ver, por la vais, por los rapais. Hola, boas noites. Nós son dos componentes, son dos cantantes da Orquesta Panorama, chamame Jorge, esta minha muller Maite, que traballa tamén na Orquesta Panorama, e dende aquí
xa nos pidieron fai tempo de traerlle un agasallo aquí a Dr. Lorenzo e, por suposto, traerlle desde aquí unha placa, un póster firmado por todos os compañeros da orquesta que xa viste seguir no vídeo, que se debe, por suposto, unha placa conmemorativa na súa memoria por o seu traballo feito. De acordo? Así que, por favor, desde aquí para nós é un gran placer poder estar aquí, o máis grande, hoxe é, por suposto, un aplauso máis grande ten que ser para él por a súa trayectoria. A ver, la placa